meu amigo Xerardo das Aires. Hai uns anos, fixécheme unha entrevista a ti a min, no Cruceiro de Singles. Efectivamente. Chamado, según miña abuela, que foi a que lumbrou ese cruceiro, miña bisaboa, Nosa Señora do Amparo. Entonces, ti foche o entrevistador e o entrevistado. Pero ahora invertimos os términos. Os términos, sí, señor. Eu son o entrevistador e ti o entrevistado. Moi ben. Vale? Entón vamos a empezar. Primeiro, sobre a túa identidade. Quen eres, cando naceche, onde naceche. Xa son moitos anos, hai que botarse moito atrás, porque xa son un poquinho máis de 70 anos. Claro. Eu nacín en Verín, en Ourense, non en Verín de Coiro, como pensa moita xente aquí en Cangas, cando lle dixeres onde eras de Verín, e entón, bueno, moi satisfeito. Teño anécdotas nese sentido. Pois, a verdade é que en Verín, salvo o que foi a infancia e unha parte da xuventude, non estive moito tempo, porque con 15, 16 anos marchei a estudiar para Barcelona, pero aparte polas dificultades que tiñan os meus pais, de criar 2 fillos, pois eu pasei bastante tempo cun tío meu que era militar, que vivía moi ben, por certo, daquela época, e, bueno, residí un tempo en Ávila, outro en Castellón. Entón, o meu contacto con Verín era así como moi esporádico, non? E logo despois xa unha ruptura bastante longa foi a de Barcelona, aínda que retornaba no Nadal ou un mes no Brán. Pero quero decir que non cheguei a enraizar moito en Verín, pero posteriormente tiven que vir a facer a mili por error, porque os chamados de quintas daquela era así unha xente daquela maneira. Eu mandei desde Barcelona os papeles da prórroga e resulta que os extraviou, non solicitou a prórroga e ao final tiven que ir a facer a mili, co cal xa empezara a facer magisterio en Ourense e tal que perdín aí casi un ano de estudios. E logo, pois, conseguín volver, co difícil que é despois de volver a retomar os estudios, e rematar magisterio, non? Nesa tesitura, recén rematado o magisterio, falece o meu pai repentinamente e tiven que abandonar os estudios, estaba preparando xa a oposición. Claudicar. E, bueno, como na miña familia todos traballábamos, era daquelas pequenas empresas nas que todo o mundo botaba unha man, desde o máis pequeno hasta a boa, facendo manipulados, por exemplo, na imprenta, e quero decir que tiña unha formación, coñecía as máquinas, e co cal, aos poucos días de falecer o meu pai, pois había que abrir, porque había pedidos pendentes, e aí, pois, digamos que a miña segunda formación, non sei se a segunda, quizá a primeira, porque aínda levo bastante dentro, foi a da imprenta, que daquela era tipografía, pero que me apuntei a cursiños e, digamos, que me fui formando un pouco no que eran as novas tecnoloxías, e xa fixen cursos de offset e cheguei a implantar o offset e a informática na imprenta. Xa. Que curiosamente quen se encargou de facer a reconversión informática foi unha persoa de Cangas, precisamente. O que che quería comentar, primeiro, pero así unha visión simple, fotográfica, digamos, dos teus estudios, da evolución dos teus estudios, desde os estudios primarios hasta onde acabaste despois, digamos. Sí, era... Así, colexios, ou mellor, a nivel de estudios, hai que ter en conta que era unha época moi difícil. Sí, claro. O ensino público estaba prácticamente abandonado. E eu provei
o sea, me levaron de pequeno, só lembro, estuve polo menos en 2 escolas públicas, que estaban todas ao redor do que era a Plaza Maior do pobo, e utilizábamos a plaza como patio de recreo, e salvo unha que estaba un pouco lonxe, o resto dos alumnos nos mesturábamos, xogábamos ali. Pero eu lembro que aquelas mestras, a verdade é que non me gustaban moito, porque había unha, recordo que era doña Angelita, que xa por maior, penso, si sendo nenos pequenos, si falabas, colocábache unha pinza na boca. Entón a min aquelo non me sentou ben. Entón cheguei a casa e díxenlle que a profe que me colocara unha pinza na boca, e tanto a miña nai dice, como? E dice, esta doña Angelita xa está coas súas e tal, porque cada día facía así un metal. E entón despois me meteron no colexo das monxas, un colexo que estaba nun edificio ali no centro, nun primeiro piso, que lles deixara ali unha señora, unha familia rica do pobo e tal. Pero había unha monxa que lle chamaban Hermana Cruz, que ademais, a verdad que facía un gran servicio ali, porque era... Ainda te acordas os nomes? Sí, a única practicante, me refiero médico, que puña inyeccións aos pobres e atendía así doenzas menores, catarros e cousas destas. Entón era moi apreciada. Pero a min non me gustaba porque me collía os mofletes e me retorcía, e entón eu solía decirlle, suéltame, déjame, puta, porque descubrín que dicirlle esa palabra era a única forma de que me deixara, e no medio da rúa, porque se lle decía suéltame, déjame, le seguía retorcendo. Lembro eso sí como unha anécdota, non? Pero estaban separados os homens das mulleres, non? Os chavales da rapaz. E os pequenos non. Os pequeniños non. Pero en outros cursos... Eu recordo que hasta me regalaron un coche de bombeiros, porque as monxas todas me parecían a Hermana Cruz e non. O sea, había unha monxa e aquilo era... Entón me regalaron un coche de bombeiros, estou xogando co coche un día. Despois me enterei de que o coche de bombeiros non era das monxas, porque pensei que foran as monxas. Non, o coche de bombeiros o comprou o meu pai, e deu as monxas para atraerme. Depois, cando me enterei deso, non moito tempo despois, dixe, non, encima me engañan. Tú fíxate, non sei, debía ter xa 6 anos, íbamos empezar xa co que hoxe sería a EGB, pero bueno, 5 anos. E total que, ao final, acabei nun ensino privado, digamos, porque daquela non era un ensino privado, pagabas unhas cadelas, unha cousa tal, e acabei no colexo dos Taboada, que ademais eran as irmás e os irmáns de Taboada Chivite, Jesús Taboada Chivite, que tiña unha academia e que durante moitos anos permitiu que en Verín pudese xente facer estudios superiores, porque os ricos non tiñan problema, se matriculaban en Ourense nos salesianos ou nos maristas, pero claro, eso era inalcanzable para xente, ni siquiera para os meus pais, que traballaban os dous. Pero non, estamos falando de unhas 30.000, 40.000 pesetas daquela por un curso, era unha auténtica burrada, que eu acabei nos salesianos, curiosamente. Pero si estudiei con doña Encarna, primeiro con doña Maruja, que aprendín as primeiras letras a ler, despois con doña Encarna, que empecé a facer as primeiras contas e tal. E aí sí, xa estábamos separados os homes das mulleres. As mulleres alá no fondo non estudiaban ni matemáticas, facían algo de escritura, de buena letra, e coñecementos moi poucos, e prácticamente estaban todo o día bordando. Dalle ali a agulla, veñan aquí para allí, e tal. E os únicos que recibíamos de vez en cuando algún palmetazo por non saber a tabla éramos os rapaces, os homens. Era normal. E depois xogábamos fora nun xardín que tiña a peculiaridade de que enfrente estaba o cárcere. E nos gustaba moito achegarnos ás rexas dali dos presos.
os presos que había daquela pois eran os típicos personaxes verinenses, non? Que prácticamente abocados á delincuencia, porque traballo non lle daban pola fama que tiñan. E depois, claro, se acababan facendo das súas ou collendo unha borracheira e rompendo algo, e alá os metían, daqueles xa non chamaban cárcel, chamabanlle depósito. E entón, pois, nos levábamos de paquetes de tabaco e eles sacabanlle a pasta de plata interior e os entrelazaban e nos regalaban despois uns cintos preciosos, plateados, que bueno, nos puñamos e os levábamos así con moita... E así, pois, entretiñan e nos os entretiñamos. Pero sí que recordo de... E recordo que é curioso tamén a chegada de soldados americanos, que aquilo, conto isto porque foi co plan Marshall, e chegaron unhas máquinas enormes que le abriron estradas, e todas traían dúas mans coa bandeira de Estados Unidos, pero claro, para protexer esas grandes máquinas, viñan destacamento, non, de soldados. O que máis nos chamaba a atención, e enseguida fixemos miga con eles, é que eran todos negros. E nós nunca miráramos un negro na vida. Entón, o primeiro, recordo, o primeiro rodeamos ali a un que tiña uns galóns, debía ser o sargento, e o tipo asombrábase, non, de que tanto neno mirando, incluso houbo que lle tocou a ver se borraba a pel, e tal, o tipo ría así. A min, creo que me levou a min só no jeep aquel que traía, mira, aquelo foi unha alegría, mandoume subir sin cintos, sin nada, sin porta, que sin embargo díxome, levaba unha manilla adiante, díxome non me acordo, bueno, dixo en inglés porque non falaba nada de español, o sea, aquelo era todo por señas e por que agarrar ali, e demo unha volta alrededor dos xardíns e baixar, e todos estábamos moi contentos ali, cada vez estábamos esperando que chegaran os soldados a ver se nos daban unha volta outra vez no coche, pero bueno, deberon de chamar a atención, e aí nos deixaron e tal. Sigue a evolución do proceso formativo educativo, outras etapas. Despois dali, xa con 6 anos ingresei noutro colexo privado, que era o colexo dos Hermanos de la Salle, e o colexo San José, chamado San José polo santo, pero tamén por José García Barbón, porque era un colexo de fundación dun emigrante que por rebote do seu tío, que era rico en Cuba, vamos contar a historia de Barbón porque é moi coñecida, fundou ese colexo en Berín e deullo a esta orden religiosa. Pois ali estuven entre os 6 e os 12 anos. Fixeche algún traballo sobre las Salles e sobre García Barbón? Sí, bastantes. Constame. Bastantes, sí. Incluso non hai moitos anos que saquei un libro, unha monografía. Efectivamente. Pero, bueno, xa tiña feito sobre o colexo e, claro, lóxicamente tiñas que falar de García Barbón. Pero, bueno, este outro está un pouco máis centrado porque por descubrimentos que vas facendo, porque tive en contacto con xente da Habana que se portaron maravillosamente, e a documentación que conseguiron, aínda que viña moita pensando que aquí non tiñamos, pero si estaba aquí, é dicir, sorprendeume porque viñan 2 fotocopias da Enciclopedia Galega, que me manden da Habana 2 fotocopias, pero, bueno, era un licenciado da Universidade de Habana que se fixo cargo desto. E curiosamente o contacto foi a través de Cangas, porque estuveran Cangas aquí no ano, creo que 91, o presidente da Casa da Cultura de Marianao, e bueno, fixemos así un pouco amigos e tal. El non me fixo as pesquisas, pero sí que ya se encargou a un profesor da universidade, Stusser Beltranena, que curioso, chamaba o apellido Stusser, na Habana, un pouco así raro, pero, bueno, non era fundamental eso, pero sí que era moi interesante para coñecer o patrimonio de onde lleveu a riqueza Barbón, porque en Vigo decíase que era esclavista e tal, non había nada de eso. Avanza un pouco no colegio na preparación túa.
Sí, na Salle botei hasta os 12 anos, non hasta os 10, que realmente terminei aos 10, pero nese tempo montaron os da Salle con vistas ao futuro, montaron uns cursos, me acordo que daquela eran experimentais aínda, de formación profesional. E entón ali, pois, non sei por que o meu pai decidiu que quedara, que me metera un pouco neso. E había carpintería, o sea, madeira, había electricidade e había metal. A verdade é que non facíamos moitas cousas, porque, por exemplo, en electricidade, aínda que a mí me serviu despois, no futuro, facíamos en chapas de madeira, facíamos instalacións eléctricas con chinchetas, pequenos circuitos, pero para todo. É dicir, como funciona un motor, como facías tal, unha instalación eléctrica nunha habitación. Alumbrar unha bombilla. Exactamente, facíamos moito deso. En carpintería, que quedaron pailes para os hermanos, que tiñan unha horta ali fermosa, fixemos colmeas, moitísimas colmeas fixemos, con todo, cos paneis, cos caixóns, aprendimos, pois, que unha cola de Milano, facer encaixes de distinto tipo, etcétera, etcétera. Ensambles. O que menos me gustou foi o do metal, porque o metal era a base de lima, non había aínda as ferramentas que temos hoxe de corte metálico, e pasarte todas as mañas limando unha peza tipo cola de Milano, pero en ferro. Despois facíamos... Asustes. Sí, facíamos tamén argolas, chegamos a facer argolas enormes para un cadena de barco, chamábanlle. Cadena de barco, cadena de barco, joder. Era lima, hasta ir dándolle a forma dun tocho de... Pero ali pasábamos, venga, te pego toda a mañá, mira, aquilo non... Eu veño da formación profesional, 5 anos, que antes era oficialía industrial 3 anos, maestría industrial 2, en Ferrol, eu particular, na rama de metal. Estruturas, calderería e soldadura. Pois eu cheguei a pensar, a miña nai, tiña metido na cabeza que eu perdera 2 anos, é dicir, por culpa de meterme aí, non? O meu pai, en realidad, era unha estrategia. O meu pai o que quería era... Non tiña nada que ver coa imprenta, porque o meu pai o que quería era que me quedara ali na imprenta, non? Traballando. E entón, claro, ele me enfocaba polo profesional. A miña nai quería que estudiara. Sempre hubo esa pugna na casa, non? Entón, ao final... unha vez que rematei aí o colexo, volvín para a Academia dos Taboada, que era o único centro onde se podía estudiar secundaria, e digamos que con 2 anos de retraso empecé o bachillerato. E aí estuve pois hasta quinto, fixen a reválida de cuarto e empezaba quinto, pero a Academia estaba fenecendo xa, é dicir, incluso nese ano aínda non se falaba de pedir un instituto para Verín. Se querías estudiar tiñas que ir a Ourense con todos os gastos que levaba e tal, ou non estudiar como fixeron a maioría dos meus compañeiros de xogo e de estudios. Total que eu, digamos, da xente media, non, da vila, que quizás fun o único daquela enorme pandilla do barrio, o único que cheguei a estudiar algo, digamos, un pouco superior, non? Como foi magisterio. A pesar disso, seguía a pugna do meu pai e a miña nai. A miña nai que quería que estudiara, o meu pai que necesitaba brazos para ali. Eu recordo que sempre decía Luís, pero máis vale que este formado e tal, que foi o que pasou, porque un bran que viñen que xa, digamos, tiña unha certa formación. Meu pai non quería abandonar o negocio, porque é un negocio moi esclavo, porque sempre tes traballos pendientes, é dicir, encargos que viñan incluso no Bran, os carteles das festas casi viñan, organizaban a comisión no penúltimo día e creían o cartel po día seguinte. Entón te quedabas ás 12, a 1 da mañá, ás 2 da mañá facendo o cartel para que o día seguinte o levaran. Sempre foi así un negocio moi esclavo. Meu pai nunca colleu vacacións. E entón, colleu a miña nai, díxome, mira,
que vaya a miña tía, o sea, a súa irmá, cos que eu estuvera bastante tempo, que estaba casada co militar, vivían en Tarragona. E entón, tiña mar. Entón, meu pai xa andaba así un pouco con achaques e tal, e lá conseguimos que meu pai fora a ver a irmá, que levaba anos sin vela, e bueno, a cara de felicidade que tiñan aquelas fotos pisando a playa, que nunca pisaron a playa, ver o mar, mirabase un home pois feliz. Eu penso que recuperou moito, tiña problemas de estómago, unha úlcera e tal. E a súa preocupación era que cando chegara que o negocio estaba patas arriba, ese rapaz que vai facer ali e tal. Bueno, cando chegou, tiñalle cobradas os pufos, porque daquela estaba mal visto que foras a cobrar, pero eu fixen uns papeles moi atentos e tal, por favor, ten usted na deuda e tal, por motivos de balance, rogamos pasen a tal. Bueno, conseguín que moitísima xente tal, os que non pagaban, pero bueno, conseguín liquidar un 80% das débedas, non? Que había. Hubo quen se molestou, pero pagou. E depois me interesaba que viñera. Aquela había libreta onde apuntaba... Se apuntaba todo nunha libreta longa. Efectivamente. Eso era das compras de librería. Sabíamos perfectamente a quen se lle fiaba, a quen non se lle fiaba. Claro. E a miña nai, precisamente por vivir no Casco Vello, había... normalmente se facía ondulado o que se pagaba, pero o que se debía e non querías que che pagaran porque sabías que pasaban por dificultades, se lle puñan dúas rayas rectas. É dicir, a da familia que tiñan 7 fillos pequenos e tal, pues todo aquilo que era libretas, lápides e tal, aquilo pasado un tempo, nin se lle reclamaba, nin se lle cobraba. A xente tiña vergonza, porque despois deso botaban meses sin volver a pasar por ali, porque sabían que debían eso, hasta que a miña nai facía o encontradizo, a corda collía así por un brazo e tal, e decíalle, mira que eso é regalo meu, o sea, corre por conta miña, porque de vez en cando temos así 4 ou 5 clientes que bueno, digamos que uns pagan o dos outros, e tal, decía a miña nai. E entón se zanxaba por ese ano, e o ano seguinte volvíamos estar na mesma, non? E recordo cousas destas, así, anécdotas interesantes, non? Nese sentido. A nivel social eso era así, porque eu tiña unha tía tamén que vendía género na plaza, e tiña a súa libreta e tiña seus códigos, había xente necesitada que o mellor tal, outros... Eso. Eu vivín esa época, esa forma. Aplicabas un desconto bo. Esa forma. Era unha época que se fala, non? Do franquismo e tal, non sei que... que hubo que adaptarse a vivir así, máis as condicións de vida das casas. Totalmente. Porque eu vivía nunha vila e non había auga corrente, había que ir ao pozo. Si tiñas a sorte, como tiñamos nós, de ter un váter, pero un váter que iba para un cortello, é dicir, os residuos, porque había xente que salía de noite, eran piezas colectivas, colectivas, que había que andar con moitísimo cuidado. Nos tiñamos pieza individual, aquí as casas tiñan pieza individual. Sí, pero bueno, fora na horta. Sí. Pero os que tiñan incluso dentro da casa. Os que tiñan a horta, o teter a horta, menos mal, pero no Casco Vello non hai hortas. Esa xente tiña unhas dificultades enormes. É dicir, quero dicir que se pasaba moi mal. Se pasaba... Que pasa? Salvo que foras a casa de alguén máis podente, non? De tal, que eu iba, porque a mí me convidaban aos bautizos e comunións do fillo dos sueces que pasaban por ali, onde sempre tuve unha relación pola librería, porque o meu pai arranxaba aquelas plumas estilográficas de ouro que as levaban a alguén de confianza e tal. O meu pai eses traballos facíos de noite na casa, porque abrir unha pluma estilográfica sin dañala, facíamolo con auga quente, baño María moi delicadamente, porque podías derreter aquel plástico que non era como de hoxe, e logo depois cambiar un plumín de ouro
delicadamente sacalo, que había que saber. E os sueces pues, quedaban moi agradecidos, facíanse amigos do meu pai e logo pues, me convidaban a min eu en casas de médicos, en casas de xueces e claro, miraba os xoguetes que tiñan aqueles chavales, miraba os cuartos de baño, unha cousa increíble. Outro nivel social. Nivel social. Outro e claro, chegaba a casa e contaba eso. E a miña nai sempre decía, bueno, pero eles viven a súa maneira e nós vivimos a nosa. Pero vivimos, o sea... Pero esas diferencias sociales te quedaban marcadas, es decir, te van marcando e de por vida, porque ao final te sirven para... que por eso é importante a historia e por eso é importante saber de quen vemos sendo ou quen somos. Non olvidas o extracto, non olvidas o traballo dos teus pais para que estudies e sobre todo nesas épocas tan difíciles e entón, pues eso sí, claro, te marca e dices, tío, eu pertenzo a, entendes? Sei de onde veño, non son de arriba pero tampouco son de abaixo, é dicir, era aquela clase media que se empezou a montar no franquismo non gracias a Franco, sino gracias a eles mesmos, é dicir, ao afán de superación que tiñan aquelas familias xa porque estudiaras un pouco, é dicir, por subir un peldaño. Eso debeuse, son como movimentos sociais que non se perciben, pero que é un afán colectivo, digamos, sin porse de acordo, por superar unhas circunstancias vitales nefastas, non? Pero eso, xa digo, é un movimento social, a veces non perceptible, pero que se percibe despois ao paso dos anos. O que me dice, Franco creou a clase media. Non, Franco non creou a clase media. A clase media se creou a sí mesma a base de traballo e esforzo. E non é máis. É dicir, non veñamos con tonterías. Porque hai que coñecer un pouco a historia, digamos, das sociedades, de como conseguiron. A veces con movimentos fortes, pero outras veces silenciosamente. Se foron de... E, bueno, despois definitivamente, pois me fun a Ourense a estudiar magisterio e a solución foi vivir nunha pensión, nas pensións que había ali ao redor da Normal, que a verdade é que non cobraban moito, e como che cobraban por día, porque eran 5 días a semana, o fin de semana xa non pagabas, e a verdade é que a primeira, por recomendación dun veciño que tiñamos ali, que era Paco motorista, que era dos primeiros guardias civiles de tráfico, unha excelente persona, e curioso que era Paco, non era un guardia especial, moi querido, cun trasfondo, porque era familiar por parte de, me acordo, non sei se da muller, do famoso general Rojo, republicano, en Madrid, familiares que tiña en Madrid. E, por outro lado, tamén familiares en Berén que foran represaliados, non? Entón, era un guardia de tráfico especial. Era un home que se relacionaba con todo Dios, eso sí, sin uniforme, pero era dos poucos guardias que te saludaba, isto era con uniforme, che botaba unha man. Nos botou unha vez a nos alá na Gudiña nunha festa que perdimos o autobús e nos baixou estamos falando de 37 kilómetros cun frío na Gudiña lá arriba a 1000 metros e recordo que nos mirou ali xogando frente a un bar, xogando ao futbolín para quentarnos, porque non tíamos onde meternos. Eu si tiña onde meterme, pero se se enteraban, chamaban ya Matilde, eran moi amigas da miña nai, non quería que se enterara a miña nai de que andaba ali a esas horas de noite, que perderamos o autobús e tal. E nos atopa Paco e no coche aquel Land Rover que puña atestados. Díxonos, metedevos aí atrás e agachadevos ben. Non sei se hai aí atrás unha lona ou algo así, botádela por encima, porque non podían levar
a civiles nos coches. Congestiona un pouco. Estaba así, na última época, Sí, os estudios, ao final, en Ourense, que me fun a fazer magisterio, e rematado o primeiro ano de magisterio, me cae o da mili, co cal perdín un ano, pero conseguín continuar o curso, porque eu non me licenciaba hasta xaneiro no ano que 20, o curso empezaba 3 meses antes. Pero bueno, eses 3 meses, o que eran as clases da tarde e algunha da mañá, cando estaba libre de servicio, iba a estudiar vestido de militar. Eu daquela xa alcanzara o alto rango de cabo primero, con labores de sarxento, porque eu ao final terminei de sarxento de ametralladoras, pero resulta que me valía máis o uniforme do sable que o sueldo que me daban, e dixen que non, que pa que quería montar aquel rollo tal. Menos mal que aquel cuartel que eu xa estaba en Ourense, porque estuve na Coruña, despois estuve en Santiago, e logo depois viñen por Ourense acercándome para poder estudiar, porque me fun para Coruña, e resulta que por ter primeiro de magisterio, eu estive no campamento en Lugo facendo os test para os destinos dos distintos soldados a distintas unidades, é dicir, o que tiña actitude de mecánica viña para Pontevedra, para Figueiredo, o que tiña certas habilidades como tirador e tal, iba a Brelat, que aí foi onde me mandaron a min, debo ser porque era moi listo, porque estaba aí con que, bueno, era infantería aerotransportada en tren, como dicíamos nós, porque nunca fomos en un avión, pero era o exército español, daquela ainda estábamos, fixemos, coincidiu coa invasión do Sáhara, a morte de Franco, que me cadrou aí na mili, e, bueno, se me poña a contar todo eso que pasou, é espectacular. O sea, invasións portuguesas ficticias, nos iban a invadir por todos os lados, e generalas. Este era o cuartel de Ourense. O cuartel de Ourense era, como lle chamaban ali, el ejército de Pancho Villa. Por debaixo do cuartel pasaba o túnel do tren de San Francisco, e había un medo terrible toda a noite, se había que supervisar 2 ou 3 veces o túnel, pois se os terroristas nos ponían bombas. Bueno, aquilo era demencial. Pero bueno, total que, despois da mili, por certo, que ao ir a clases vestido de militar, aquilo era un escándalo, porque, claro, na escola universitaria, mirar un sorcho, aquilo era, claro, teñas que ir identificando, decir, quieto, que eu estou facendo a mili non porque quero, sino porque me obligan, así que caladiños, pero claro, estaban los de la extrema izquierda, que todo era, joder, un militar aquí, non sei, era aquela época xa de rechazo do militar e tal, bueno, tal que tuve que aguantar ali todo aquilo hasta que por fin recuperei a normalidade, e despois, bueno, de rematar, volvín a traballar para a imprenta e intentar preparar as oposicións, pero a imprenta absorbía tanto que non me quedaba moito tempo para preparar as oposicións, e, bueno, as primeiras que me presentei foi así por presentarme, e a suspendín, pero me din conta do que era, de que necesitaba tempo, preparación, sobre todo un temario extensísimo de 50 temas longos sobre todo tipo de cousas, e sobre todo, bueno, que era un examen oral que se facía daquela época durísimo, non? Porque tiñas que expoñer, non había preguntas, non había nada, tiñas que expoñer os temas que che tocaban de carretilla, é dicir, prácticamente se decía daquela. Logo, despois, sí, xa a última proba, bueno, había un examen previo, o oral, os exames previos escritos sobre a especialidade, sobre inglés e tal, escribir en inglés e tal, non había oral en inglés, menos mal, pero, bueno, había que escribir, había que entender, había que... Ben, sempre chegaba aí, pero no oral, que é o que exixía moita preparación deses 50 temas, pois acabei pinchando hasta... Bueno, esa primeira vez foi para mirar como era, e suspendín outras 2 máis, pero era porque me comía o tempo, é dicir, da imprenta, meu pai quería que estuvera ali traballando,
Total que cando estaba xa no último, me iba a presentar por cuarta vez as oposicións, cando xa estaba perdendo as ganas de presentarme e tal, morre meu pai, así de repente, e foi peor, porque me tiven que quedar ali coa empresa e bueno, e mellorala e facela evolucionar e tal. Depois por fin conseguín examinarme, pero examineime en Pontevedra, porque as oposicións en Ourense estaban tan compradas e tan caciqueadas que aquilo era super normal ali. Se non levabas un bo padriño, pois dicía que en Ourense os porcos só tiñan dúas patas, as de adiante, os lacóns. Se decía, entón, se non levar nada, olvídate. Decía, se non tes padriño. E viñen a Pontevedra, o sistema... Perdón, pasamos o proceso xa educativo, prácticamente estamos nos preparando para o proceso profesional. Sí, ahora vas a historia profesional. Despois de aprobar a oposición en Pontevedra, con bastante máis facilidades, digamos, non para poñerte nervioso, senón moi ben, en vez de 3 temas obligatorios como en Ourense, aquí eran 6 a escoller 3, o tempo de preparación non era en Ourense, era chegar e expoñer os 3 temas que te tocaban, sacabas ali cun bombo. En Pontevedra sacabas tamén co bombo, pero sacabas 6 temas que marchabas, te contabilizaban o tempo que tardabas en preparalo, é dicir, era media hora de exposición, e ti avisabas, canto menos tempo tardaras en preparar os esquemas, máis tempo tiñas para a exposición. Pero non estabas en frente do tribunal como en Ourense, senón que estabas nunha mesa ali aparte, cando ti avisabas, paraban o reloxo e te decían, tes 20 minutos para expoñer. O cal, a min eso me deu unha tranquilidade absoluta, me deu tal, e efectivamente, aprobei. E o primeiro destino foi ao redor de Vigo, precisamente polo inglés, porque non había profesores de inglés, había moitos de francés, pero de inglés non. E, bueno, me destinan a Vigo, e o primeiro colexo no que estuve foi en Coruxo. E entón aí en Coruxo, pois a convivencia coa xente da parroquia, de subir hasta Chan de Brito, de andar por ali, bueno, pasarme os fins de semana coñecendo aquilo, pois me levou a presentar ese proxecto no Concello, no Departamento de Educación do Concello, pero relacionado con patrimonio. E entón propuxen a idea de facer os outros Vigos, de dar a coñecer o que era o entorno de Vigo, que estaba descoñecido, que tiña o seu valor, e aí o Concello me publicou o primeiro libro, que era sobre a parroquia de Coruxo. Non quedei así moi contento, porque somos inicios tamén. Era moi feble nalgúns aspectos, me faltaban fontes de investigación. Depois me din conta que canto máis pequeno é o sitio, máis difícil é atopar. Nesas datas, a xeneración anterior a que, digamos, conservaba todo a bagaxe da época miserable franquista, é dicir, ruralizada, moi ruralizada aínda, empezaba a desaparecer xa cos avances liberados do franquismo. A democracia deulle un impulso a todo, evolucionou e desaparece esa xeración, co cal os datos xa floxeaban, había que buscar moito de documentación, pero como as parroquias non interesaban a ninguén, a documentación tampouco había moita, tiñas que recurrir á base fundamental, que era o cura da parroquia. Era a única fonte, digamos, que se podía aportar algo. E a prensa, non? A prensa de vez en cando da parroquia. Se casou don Manuel tal porque era un rico que vivía ali, pero que che iba a contar a prensa de que empezou a cosecha del vino, pero non lle interesaba a ninguén, é dicir, o mundo rural non interesaba a ninguén. Bueno, total que o libro serviu por eso, para empezar esa serie. E logo despois saliu outro sobre a parroquia de Matamá, escrito a la limón por non sei que, pero
tuvo moita polémica porque estaba moi politizado, é dicir, foi manipulado, cheo de fotos de políticos, e aí se acabou o proxecto, é dicir, por culpa de... Porque sempre hai xente que non entende cal é o objetivo. Hai na historia esa que estaba reflexada nese, digamos, libro matriz, exemplo, aí non... É dicir, se había algo de político era histórico, é dicir, pasou o que pasou. Este non, este pretendía ganar votos na parroquia. E claro, os encargados do proxecto no Concello viron unha manipulación e dixeron, non, isto así non. E eu xa estaba na segunda escola, que era en Cabral. No, primeiro estuve en Cabral, fogueime en Cabral unhos meses. E despois Coruxo. Depois Coruxo, e despois me fun po lado de Cabral outra vez, a Candeán me mandaban, porque eu a veces tiñas pouco onde escoller. E en Candeán, pois, fixen outro libro, con menos, porque Coruxo estaba cercado ao mar, tiña playa e había moito máis material. En Candeán, alá arriba no monte, que nin siquiera a Madroa estaba en Candeán, porque eso xa era de Sampaio, ou de Teis, se partían ali confluen as tres parroquias. Candeán xa tiña menos, pero eso sí, tiña restos arqueolóxicos, en que Coruxo tamén atopei restos arqueolóxicos, é dicir, atopei petroglifos, e atopei o castrum Carvalosum, cunha delimitación nun plano, porque Coruxo era de Celanova, e eu isto atopei no tombo de Celanova, é dicir, no arquivo de Celanova, unhas cosas increíbles. Me dice, pero como vas a topar? E resulta que aí, nese tombo, hai un apartado que é o Casal de Sías, donde, bueno, yo dá ao rei, a Celanova, a San Rosendo de Celanova, e unha avanzada do mosteiro de Coruxo era Santisteban, a illa de Santisteban, porque a illa de San Martiño ya deu o rei ao mosteiro de Olla. Pero a de Santistebo, a Cíer de Arriba, era do mosteiro de Coruxo. Porque aí tiñan frades que traballaban a salga, tiñan salinas, collían peixe, e todo isto servía para suministrar a todos os mosteiros benedictinos, neste caso, do interior, decir, da Ribeira Sacra, que eran a maioría dos de Galicia. E por iso estos sitios eran estratégicos para os curas. E bueno, digamos que foron os primeiros que poboaron aí as illas, e logo depois entraron aí nun proceso de disputa entre o bispo de Tui, se eran de Santiago, se eran de Tui, e moitos particulares, o que se aforou despois da desamortización, ainda foi partiuse en numerosos nobres conventos que levaban o seu tal, yo se lo di, tal, isto me pertenece a min e tal. O que sí é certo que cando, desde que se constituyen as parroquias, é dicir, no religioso, a illa de Santistebo, a do norte, xa estaba tapado, a do medio, porque eran tres, aparece como parroquia, o sea, lugar adscrito á parroquia de Cangas, é dicir, no religioso, pero no material, digamos que a parroquia de Cangas pouco aproveitaba aí, é dicir, salvo enterrar e bautizar os poucos que vivían ali, o que era o aproveitamento das algas e de todo isto da illa, xa estaba en mans privadas, é dicir, pero bueno, seguiu pertencendo á parroquia de Cangas, por iso que se creou moita confusión aquí, se as Cíes son de Cangas e tal. Sí estaban atendidas polo cura de Cangas, porque a maioría dos colonos, por proximidade, eran daqui, pero digamos que non aproveitaban os recursos que tiña daquela as Cíes, é dicir, e pertenecían, o Casal de Sías acabou pertenecendo ao Marqués de Pontevedra, que despois lle dona ás monxas de Santa Clara, e, bueno, entran aí tal, e abaixo de San Martiño, que ainda valía menos, non tiña de San Martiño prácticamente nunha explotación, hubo unha pequena fábrica de salga nada máis, e o resto, pois era así. Pero curioso que fixera uns cursos de vídeo pola Sony, primeira incursión no ensino, para facer material didáctico, e a Sony financiou uns cursos, puxo material sobre todo, e ali me apuntei, e entón nos dedicamos a facer
traballos por Vigo, e eu fixen un traballo precisamente sobre a parroquia na que estaba, sobre Candeán. E aí quedou o vídeo, pero como aquel material que usamos a Sony non o quería, nos deu a oportunidade de mercalo a un precio. Aquilo rondaba medio millón de pesetas, daquela. Pois non sei se foron 80.000, 90.000 pesetas. Un vídeo, un magnetoscopio que permitía, era Betacam, pero permitía cortes, permitía parar, empatar, o sea, podías facer un montaxe, con moito esforzo, pero podías facer un montaxe. E a cámara, pois, foi máis interesante, era unha daquelas que acababan de salir de Super 8, de cinta de Super 8, bastante grande, ainda teña na casa. Que depois foi curioso, porque me caeu da mesa do colexio e se torceu un pouco a óptica, tiña un zoom, e o mandei a Sony, aquí non había quen arreglara, e mo devolveron arranxado sin cobrarme. O sea, eles tiñan un gran interese en meter ese material nos colexios, é dicir, non sei, así me fixeron saber. Bueno, total que despois de aí, ese material se aproveitou despois todo. Cando presentianos despois o libro de Candeán, e lle puxen o vídeo con carro de bois, cesteiros e tal, Candeán xa non tiña nada deso. Entón aquilo foi moi emotivo, foi, inda que, bueno, a calidade de hoxe, e iso que o Beta tiña moita máis calidade que o que foi o VHS, que tiña. Pero bueno, Candeán, seguimos. Eso debe andar por ali e tal. Depois de Candeán xa me urbanicei, tuve que deixar os traballos e tal, porque me fui pa Colla, e Colla xa era moito máis urbano, pero bueno, entramos no Vigo urbano, na época da movida, con Reis, con cura do Cristo da Victoria, que era sociólogo, unha movida así moi urbana e tal, pero bueno, seguimos creando un fanzine, ese de Coyotes, e facendo cousas en Colla, e logo despois ven o definitivo, hai que pedir definitivamente e tal, e pedimos en Pontevedra. A miña muller xa cambiara, que tamén tiña especialidade de filoloxía francesa, pero se pasara a infantil, que non existía, e ela, en vez de ir a clases, era ela a que daba as clases na normal en Pontevedra. Fíxate tú que cousa máis curiosa, porque era a única que sabía. Tiña experiencia, asistía a cursos con expertos cataláns en novos sistemas de ensino chegados de Europa, unha cousa, pero eran cataláns os que nos vían aquí, porque eles bebían de Europa. Entón, ela adaptou todos eses sistemas, os sistemas de proxectos, os sistemas de novas formas de ensino de lectura e tal. Bueno, total, que as facilidades foron tal, cun neno cun ano, viñamos a vivir pa Darbo, na casa de Berta, e aí estuvemos moi ben. Si, cheguei a Cangas, pero eu xa chegara a Cangas o ano anterior a Mili, pasar aquí o mes de agosto cuns amigos. Eu acordo-te traballando nas lanchas, ou non? Sí. É verdad? Sí. Aí tu veche, non sei se unha época determinada nun Brán ou con Suso, non, sí, en agosto. O de Leta. Con Suso de Leta. Porque aquí había, que foi, bueno, por o que viñen aquí, estaban dos chavales, un era Juan, e o outro era o Pilis, que aquí chamaban o Drogiñas, porque parecía que estaba sempre como medio do dormido, pero non. Era él así, era. E este traballaba nas lanchas, pero lle deron de días de vacacións, entón quedei eu no seu lugar. Claro. Pero antes xa me levara a Ardora, acompañando a él. Fomos prácticamente toda a semana, que non parou de chover, por certo. Aí souben o que valía o peixe. Porque o que é o traballo no mar. Era terrible. De noite non facía frío, porque estábamos en agosto, pero hai unha friaxe que te cala os osos aí no medio do mar, de estar rodeado de agua, é unha cousa que manda a cara. Eu non sei como aguantan esta xente. Tira, outro apunte. Como empeza a inquietude, digamos, por a investigación, a divulgación deso que faz? A ver,
Como empeza iso? Meterme un pouco neso foi, a ver, primeiro foi polo profesor, por Taboada Chivite, que sempre me levaba... En Verín, non? En Verín. Sempre me levaba a súa casa, me ensinaba as catalogacións que facía de moedas, as cousas que atopaba. Sí. A maior parte das cousas grandes iban para o museo, pero estas pequenas as tiña el, que depois as entregaba ao museo, pero el mesmo facía a catalogación, buscaba o emperador romano, as pulía, as metía mellor un pouquiño en ácido e tal. E me acordo que as metía nunhas carpetiñas de papel, de libreta, e logo depois puña dorso, como se chama, cara e dorso, tal. E o que podía ler o iba poñendo ali. Vos pasaban ao museo e se completaban, e senón xa iba moito traballo feito. Entón, el sempre me decía, das airas, cando eu xa vou vello, non sei quen se encargará desto e tal. Claro, el foi o que lle dixo a miña nai que eu tiña que estudiar, por certo. Non sei por qué. Porque el nos daba historia. E claro, era unha historia que nos daba, a verdade que non servía moito para aprobar, porque ali era todo o que se chama de carretilla, tiñas que soltar o que che preguntaban. E ele adornaba moito a historia, e con desviacións, con anécdotas, é dicir, gustaballe moito, e aparte sabía moito. E o que era moi importante era a interpretación dos feitos históricos que facía. Entendes? É dicir, a historia non é plana, a historia di algo. Non temos todos os datos, non é definitiva. Sí, sempre, claro. Isto nos decía el. Efectivamente. E dice, o que non podemos é interpretar os datos fiables que temos, pero non inventar máis. É dicir, cuidado cos revestimentos e tal. Si podemos opinar sobre esos datos, pero sempre dicindo... Opinión. Dicindo, eso, na miña opinión, eu creo que isto foi por, cando falta o dato, intentar completalo, pero sin perxudicar o anterior que estás dicindo. Porque o resto é manipulación, que se fai moito en historia, entendes? Entón, estas cousas aprendín del. E cando morreu o meu pai, eu intentei non ser tan esclavo do negocio. Digamos que che deu a base, Sí, deuche a base. totalmente. Para ti despois subir, deuche a cimentación. Deume, pois eso, a inquietud, o valor, non, que podía ter eso. E efectivamente, eu conseguín que plantar ás 7:30 da tarde, poñer un horario fixo na imprenta, non como o meu pai, que estaba traballando hasta as 12 da noite, ás 7 salía cos empleados e máis outra xente que viñan de outros negocios e tal, que plantaban tamén ás 7, 7:30, e íbamos a tomar unhas chiquitas por ali, por os bares e tal. Pero eu me dei conta de que a min aquelo del chiquiteo tomando a veces viño bo, outra veces o viño era do que che metían. E lo, sobre todo, ali cada bodega tiña o seu sabor e tiña o seu rollo que acababas a veces con dolor de cabeza, non? Entón dixe, mira, por que non emprego este tempo en investigar por aí e en facer isto, porque el decía que estaba sin facer. Entón aí empecé no anos 79, 80, xa empecé a preocuparme, non, polo rollo, xa tiña moitísimo material de Verín e tal, pero se me meteu, dicir, Verín non daba tampouco para facer tal. En épocas pasadas non había concellos, hasta o século XIX non había concellos, pero a época anterior tens que tratala como un territorio, obviamente. E entón, como era o ámbito medieval que abarcaba despois o poder real, que era de construirse o castelo de Monterrey sobre un castro, está construído sobre un castro galaico, o castro Baroncelli, que non sei de onde ven o Baroncelli, que atopei Rúa Baroncelli en Italia, en Firenze, en Florencia. Atopei, diximos, Baroncelli, sonábame italiano, de Baroncelli e tal. Pero que raro que será unha interpolación histórica, será... Bueno, total que aí quedou, non sabemos o que... E me dediquei e xa empecé a levantarme cedo tamén, porque a xente das aldeas madruga e atopabas, me estou falando, levantarme ás 7 para chegar ás 8 a unha casa da aldea, falar coa xente, e xa atopabas, xa dándolle de comer as galeñas, os porcos, e xa había xente das aldeas, está en pie moi rápido. Por as mañás
gracias ao coche, depois polas tardes nas épocas de primavera e do verán, coa luz hasta que non se puña o sol non volvía, e logo depois os fins de semana. E así empecé a ter un corpus tal que ao final, alá no ano 90 e 98, non sei se foi xa no 98 ou 99, publican ali a Mancomunidade de Verín as Crónicas Regiomontanas, que é ali o libro de maior referencia que existe, non, sobre a comarca, porque fago isto, trato a toponimia, hai toda a documentación que manexei leva anexos nunha segunda edición, porque na primeira tuve que sacalo porque non daban os cartos, pero logo depois fixen unha segunda edición na que era necesaria esa documentación. Entón, digamos que hai unha estritamente de divulgación e depois hai outra que ten máis páxinas, pero é curioso porque nesta primeira aparecen os primeiros datos sobre o franquismo, que nesa época se asustou moitísimo a xente e incluso me chamaron a atención, de dicirme, ten cuidado co que acabas de publicar. Incluso colegas portugueses de Chaves que leron o libro me dixeron, máis doutor das Airas, ollo co que está aquí, porque publiquei os listados dos falanxistas non de asesinos, pero quenes eran, porque cando chegou a democracia todos eran demócratas, entendes? Todos foron os santos. E claro, eso que ademais cometeron o erro de por darlle traballo ali un que foi alcalde despois, e publicaron un periódico, os falanxistas, e aí publicaban sus glorias e sus batallas, co cal a historia lle pasou factura en certo sentido. Entón, claro, eso asustou a xente. Aquel listado partirán para el frente de Cabuérniga, creo que era unha cosa así, e que era terrible. Unha anécdota neste sentido é que un día, co famoso R8, eu levaba unha pegatina porque me mandaran inventar un eslogan para Verín, e a mí se me ocurriu xa no momento repentizar, dicir, se vas a Verín preguntan por min. Eu relevaba esa pegatina, de unha vez me parou un tipo e dice, ti quen eres? Pois non, quen pregunto? Digo, tú chegas ali e preguntan por min. E digo, mire, onde vive min? Dicía, tío, bueno, pois parei o coche e o de Verín, un señor que estaba sentado na gasolinera, a entrada de Ponferrada, se levantou e empezou non contra min, sino contra o coche. Verín, de puta, tal, seguinte. Entón veo o chaval da gasolinera, entón le dicía, papá, deixa este home e tal, que falaba en galego, e dice, meu pai está tocado e tal, e dice que eso de Verín o pon, e dice, podo falar con el? Dice, bueno, estáse un pouco tal, pero, dice, mire, que pasou co de Verín e tal? E dice, Caboaxas, creo que era Caboaxas, unha aldea que hai ali, e me dice que eu son dai e tal, os falanxistas de Verín viñeron aquí, votaron unha temporada que fixeron unha masacre e tal. Entón, así me fun enterando de a onde iban aquellas milicias falanxistas que non iban a frente. Se iban de caza dos guerrilleiros que andaban por ali e de veciños señalados. E pum, quen foi? Falanxistas. De onde? Pero este señor averigou de onde eran. Entón, cada vez que escoito de Verín na televisión, empeza a botar pestes. Avanzando, estou mirando que, digamos, no proceso que tes ti de investigación, tes un abanico amplísimo, porque topas aí a sociedade, personaxes, arqueoloxía, etnografía, temas do mar, o sea, abarca, méteste en todos eiros, tes un, digamos... Sabes que hai o dito ese de que moito abarca, pouco apreta, non? Pero mira, neste caso... Que che gusta máis, pero bueno, fala deste tema. Pero neste caso xa o justifiquei antes, co tema, estamos falando de lugares con, digamos, con moi pouca bagaxe histórica, con moi poucos acontecementos, e entonces, pois, tes que, como dicen, tes un pouco que ir recollendo todo ese material. Non é máis que por eso. Pero aí, nese proceso, descubrín cousas tamén moi interesantes, e o único que hai que facer é sacalas, digamos, do académico
e suavizalas e metelas no divulgativo, como por exemplo da toponimia. O tema da toponimia en Galicia é único. Si hai toponimia en Cataluña, toponimia porque a toponimia galega, pola súa idiosincrasia, polos nomes dos lugares, está moi imbricada co territorio, pero tamén está moi imbricada coas persoas. Tú te conta que a maioría dos apelidos galegos se colleron dos lugares, entendes? Entón, son referencias inevitables, é dicir, tens que meter aí. Despois, a miña formación é filoloxía. E claro, non meterte aí, tens que saber un pouco de como evoluciona eso. A mí, un dos topónimos que me chamou a atención e indo pa Marín é Bagüín, pero claro, hai que saber, pero resulta que aparece mencionado na Idade Media nun poema medieval, a la dona de Bagüín era da época de Xan de Cangas, que viñan xa, digamos, de vacacións os nobles aquí ao Morrazo, non? Para que esta zona de Bueu Marín. Pero é que nun traballo que está sin publicar sobre os montes, non, de Cangas, hai un monte aí arriba na Madalena que se chaman Bajín, e resulta que atopei documentación porque era unha devesa real. O sea, eran montes do rei que se utilizaban para a armada, para facer... Solían ser carballeiras, senón non se mencionaban. Depois foron sustituídas por piñeiros. Bajín é igual que Bagüín. O que pasa é que coa geada, e co rollo os notarios e escribanos foron a... Pero sí que aparece en varios documentos de distintos anos, aparece Baguín, hasta que, ao final, aparece Bajín. E é un dos topónimos da Serra da Madalena. Debía ser, é dicir, é curioso, é un topónimo xermánico, debía ser dun posesor xermánico posterior aos romanos, igual que o outro, Bagüín, prosa medieval. E é Balduino, ven dun Balduín, e é Bagüín. En galego foi evolucionando, e en castelán deu Balduino, pero era Balduín. E de Balguín a xente cantaba pola orella e pasou a Balguín, aí hai un xogo e tal, pero é un topónimo xermánico, é dicir, aí houve un asentamento xermánico ou un posesor xermánico. Por eso hai que saber un pouco pois isto de evolución, e claro, te sirve para colocar topónimos, por exemplo, a presenza de posesores xermánicos na zona, posesores romanos, porque xa na Edad Media xa estamos cos fillos de, non? O sea, a terminación en EZ, Fernández, González, Martínez, que curiosamente é un rasgo moi típico do noroeste, non vou dicir exclusivo de Galicia, pero si da época sueva, que significa fillo de, entendes? Os visigodos tamén o utilizaban, sí, pero eu coincido con moitos expertos de que foi de Galicia de onde se estendeu esa forma de denominaros, é dicir, que os Martínez, González e tal, proveñen casi todos de aquí. E depois hai outra circunstancia. Galicia non foi ocupada polos árabes, que non se ten en conta. Estou estes días facendo tamén un pequeno traballo, revisando, e resulta que o cura de Cangas, que era sacerdote, que ten ali o busto no Manuel Graña. Sí, primo de miña abuela. Pois, Manuel Graña deu unha charla en Cangas no ano 20 ou 27 ou por aí, e defende que Don Pelayo, xa defende nesa charla que Don Pelayo era galego, o sea, el tiña que ter documentación eclesiástica porque manexaba, era xornalista ademais, e eu non dudo del, e aparte por conclusións propias fun confluir con el, e digo, por algún que me dá razón, que era a antigua Galicia da provincia asturicense, sí. Que non lle podes dicir isto os asturianos e leoneses? Tamén. Pero a evidencia histórica é a que hai. E Galicia, igual que Asturias, e os Montes de León, non foi ocupada polos árabes. Facían racias, sobre todo na parte de abaixo de Galicia, menos Almanzor, que chegou a saquear Santiago de Compostela. Por tanto, aquí non hai cultura árabe, non lle deu tempo a asentarse, e non temos cultura árabe. Temos algunha almuzara, igual que a palabra alambique, que son árabes, pero é porque se chaman así esos obxectos que foron traídos posteriormente con ese nome. Entón,
Almuzara cerca do Carballiño, pois sí, chamaba xente a Almuzara porque se fabricaba aceite. Eran muiños de aceite. Un inciso. Don Manuel Graña estudiou periodismo en Nueva York, nos anos 1900 pouco, e fundou a Escuela de Periodismo en Madrid. Bueno, por encargo de... Por encargo do... Xa. Do cardenal... Eso sei. Eu teño documentación del... Si, eu fago unha pequena referencia, porque meterme con todo... Dentro dos primos, porque primos del foron o cura de Aldán, non José, eso xa conoces todos. Son pesqueites, miña abuela pesqueite, eu veño de Sarrama. Tamén. Vale. Eu casi termino no seminario. Sí, me extraño. Porque a irmán do cura de Aldán, seña Josefa, me quería introducir, pero eu de rapaz, entendes? Sí, como non podía entrar, ela te meter a ti. Eu doume de conta que cando te introduces nos archivos e empezas a mirar cousas, claro, ábrense cantidad de posibilidades. Podes tirar por aquí, por ali, o que estabas dicindo ti antes, empezas a enlazar e tes un mundo de posibilidades. Eu, cando nos destinan aquí a Cangas, que foi curioso, a min o centro de destino foi San Roque, pero o inspector, por unhas razóns que non veñen ao caso, me manda para o IO, para resolver un problema académico que había ali. Ali os mestres nen se enteraron do meu labor, nin de nada. Seguín adscrito a San Roque, pero do IO me mandan ao antigo Instituto da Rodeira, porque se daba unha irregularidade, e era que mentre non se construía o Colexio da Rúa, ali se nomearon un grupo de mestres para atender o que iba a ser o Colexio da Rúa, pero eran todos interinos, e non podía ser que por lo menos o director tiña que ser un definitivo. Entón, claro, cando me manda o inspector para resolver o entuerto que montou el, que nin se enteraron tampouco, xa nomearan, creo que fora a Oli, o nomearan director, eles. Moi ben, ningún problema, pero había... E entón, figurei como director, por lo menos oficialmente, eu fun ali, fun dar clases de inglés, e punto. Pero o que eran os documentos oficiales a fin de curso e tal, os firmei eu, cosa que non sabe nin a Oli nin o director. Pero todo o refixo o inspector e tal, e ao final firmei eu todo. E logo despois me mandaba de director para a Rúa, pero conseguín zafarme, que non me apetecía un absoluto, porque eu necesitaba para seguir investigando o meu odio e tal. Se me meten aí de director, pois eso estaba ben como estaba. Pero tuve a sorte de que hubo quen se fixo cargo. Non perdín as vacacións daquel ano, porque xa levaba todo o mes de xullo pendente mirando as obras, que había que cambiar enchufes de aulas de infantil que estaban abaixo. Bueno, parecían chorradas para os que estaban ali, pero aquilo, se non vas, eles fano como se estuveran facendo nunha casa. E claro, aquilo era un colexo, e hai que medir as cousas moito, radiadores, sobre todo os enchufes. O tema dos enchufes nun colexo é fundamental. Pero eu, por exemplo, de Cangas, digamos que xa lle tiña un certo aprecio, non? Por aquela vez, aquela temporada maravillosa que pasei en aquel mes de agosto antes de marchar a Mili, porque foi o mes antes, o mes seguinte, en outubro. Isto foi en agosto, en outubro xa me fun pa Mili, pero antes estiven aquí. E que me manden naquela petición. Eu recordo que cando pedín Cangas en Pontevedra, no Paralinfo creo que era da Politécnica de FP, enorme, había mil tíos e tías para pedir e tal, aplauso cerrado para pedir para Cangas. Entón, cando salgo, había un tal Julio e tal, que estuveran comigo xa en algúns colexos en Vigo e tal, e me dixe, joder, que podeches ir para Vigo, podeches ir para Vila García, se te apetecía estar máis de Cabamar, e tal, vos pides para Cangas, e tal, o outro me dice, pero, tú estás louco, como vas para ese sitio, e tal, todo o mundo. E dixenlle, pero, que pasa?
E dice, joder, non sabes como é a xente ali e tal, non sei que. Dice, bueno, eu xa sei ben como é a xente ali, porque xa estuve ali. Xa estuve ali, e que? Digo, nada, parece xente normal, como a outra e tal. Bueno, tú verás. Esa foi a anécdota. E, bueno, aquí estamos. De maravilla. Despois de 30 e pico anos, pois... E sigo vivindo en Cangas e teño familia en Cangas, unha neta canguesa, e, bueno, pois aquí, e morreremos aquí, porque xa levo máis anos vivindo aquí que no resto da miña vida en outros sitios.